da 11ª edición da subida a Ponte Nova. Será a cuarta cita do campeonato Xunta de Galiza de montaña. Entonces estamos xa a ver o vehículo número 0 que se dispón a tomar saída. Bueno, informar un pouco que contase cun total de 57 vehículos, entre os cales os máis destacados a volta de Jacobo Senín despois da súa ausencia na última proba do campeonato coa súa barqueta nova NP01 Glass Drive. Despois o actual líder do campeonato Alexis Vieites Losada co seu Celtic Dicode FA2. Co número 3 pois tomará a salida Jesús López Fernández con Forwing RS23, número 4 Martín Villar Vangueses co BRC05 Evo, co número 5 José Alonso Liste, que neste caso utilizará a Dalara F306 do FP Dual de Lugo, o primeiro FP Dual, digamos que promoción da Federación Galega de Automobilismo. Co número 6 Pablo Vázquez Garrido con Wolf GB08S. Como última barqueta, pois tomará a saída Aitor López Regueiro coa súa barqueta Euteda. A partir de aí, pois teremos 5 carcross, dentro dos cales estará con o número 1 de Losada co seu Lavase SX01, co número 9 José Antonio Rodríguez García co seu Yacar Cross, co número 10 Mateo García Guerra co seu Lavase SX01, e despois os dous Yacar co número 11 Fernando Varela Costolla, Miguel Ratón Suengas, ambos os dous con dous Yacar Cross dentro da clase 9. A partir de aí, pois, virá unha nutrida participación de turismos, dentro dos cales destaca o Audi RS5 de TM de José Antonio López Fombona, unha das múltiples incursións que fai Galiza, entonces tomará a saída co dorsal número 17. Co número 14, pois tomará a saída o tan conocido Tarolo, Manuel Senra Camaño co seu Peugeot 308 TCR, mentras non acaba a restauración do seu Peugeot 306 Maxi. Despois pois empezará Rubén Blanco Pereira con Midget Superturismos, Javier Carballo co seu Porsche 991 RS Cup, Jonathan Albert Rosendo co BMW 335, Ismael Martínez Conde con BMW 3000 Ti, despois un Citroën X SCC de Jacobo Andújar Moure, Jesús Vázquez Fernández, dorsal número 21 con Nissan 350Z, despois Juan Carlos Villanueva, Marabú, co seu Ford Sierra Cosworth. Hasta aquí os primeiros dorsais. Indicar que na montaña, como moitos de vosotros saberedes, pero quizás para informar a todos os nosos telespectadores, pois a montaña salen en orden inverso, é dicir, que dos 57 participantes, primeiro vai sair o número 58, sabemos que o 13, pois que por motivos de, non sei, quizá de superstición, pois non se usa en probas automobilísticas, sairá o número 58, que é Diego Fente Cabo, Juan Vázquez Otero co seu Peugeot 206 XS dentro do apartado de regularidade. Entonces, pois, bueno, estamos á espera de que se poña en marcha a subida coa saída do vehículo número 0, e tamén indicar, pois, informar un pouco como vai a actual clasificación do campeonato galego, que, bueno, ten Alexis Vieites Losada en primeira posición con 110 puntos, segundo Jesús López Fernández con 93 puntos, e terceiro Jacobo Senín, que, tal e como dixemos, bueno, como non acudiu á 24ª edición de subidas cos apoio, pois ten un total de 80 puntos. Acudeu ás 2 primeiras citas, obtuvo a vitoria nas 2 primeiras citas, pero, bueno, penalizou un pouco non acudir a esa terceira cita, non? En cuarta posición estaría Alfonso Bentín Gil, con 72 puntos, en quinta posición Jesús Pombo Varela, con 62 puntos. A continuación está Abraham Vázquez Fernández, con 50 puntos, Benino Portopazos con 33. Entonces, pois, isto sería un pouco a clasificación actual dentro dos non carrozados do campeonato Xunta de Galiza de montaña. Entonces, pois, continuamos á espera do arranque desta 11ª edición da subida a Ponte Nova. Podemos observar como está o vehículo número 0 xa na rampa de saída, á espera de que se poña en marcha esta subida. Está previsto a primeira pasada, bueno, funcionamento, explicar tamén un pouco o funcionamento. Está previsto que a primeira pasada de adestramentos se poña en marcha ás 3:30 da tarde,
o recorrido é un total de 4 km 810 metros e despois a continuación da primeira subida de adestramentos pois xa sería a primeira carreira oficial e a segunda carreira oficial. Isto sería hoxe, sábado 6 de xullo. Mañá, domingo 7 de xullo, ás 9:30 pois arranca a segunda manga de adestramentos e a continuación pois a terceira carreira oficial e a cuarta carreira oficial. O funcionamento do Campeonato Galego de Montaña tamén para os que non os sigan habitualmente bueno, ou non estén tan informados sería que das dúas subidas oficiais pois conta a mellor do sábado e a mellor do domingo. Súmanse os resultados das dúas, a mellor oficial do sábado e a mellor oficial do domingo, e a suma dos dous tempos pois sería o tempo final que sería o que daría o gañador da subida, non? Pois xa en principio pois 15:30 debería poñerse en marcha xa esta proba. Xa escoitamos tamén sonido de motor. Entonces, pues tamén vemos que se van aproximando vehículos a saída. En canto empecen a sair os vehículos, pois poderemos ver os pilotos en acción. Vámonos a acercar un pouco para ver se hai algún vehículo xa na grella de saída. De momento vemos o vehículo número 0, que de momento non toma a saída. Entonces, pois vamos a esperar para o comezo da proba. En principio, pois esta sería un pouco a presentación do que sería a subida, un pouco que sería a montaña. Bueno, tamén indicar que, tal como decíamos, tomarán a saída en orden inverso. Primeiro será a regularidade, bueno, o funcionamento da regularidade, pois digamos que teñen unha media, teñen que marcar unha media de 80, por iso de 80 km por hora, por iso se chama regularidade. Entonces hai un punto ou dous intermedios nos cales van tomando o tempo e en base a ese tempo pois sacan a media, non? Entonces os pilotos pois digamos que non é velocidade pura e dura, senón que máis que nada marcar unha media que neste caso serían 80 km por hora. Bueno, mentres non arrancan a proba, pois vamos tamén informar da clasificación xeral de carrozados, que neste caso estaría encabezado por Jorge Pérez Alonso con 115 puntos, segundo Manuel Senra Camaño con 95 puntos, terceiro Rubén Blanco Pereira con 75, cuarto Javier Carballo Fernández con 74, quinto Ángel Freire Fernández con 62, e na sexta posición Jonathan Álvarez Rosendo con 55. Neste caso, pois, é previsible que haiba novo líder quizáis da proba, o sea, do apartado de carrozados, porque neste caso Jorge Pérez Alonso pois non acude a esta proba. Bueno, se Manolo Senra pois alcanza un dos postos de honor, de honra dentro da clasificación, pois podese poñer líder do campeonato. Pasaría un pouco como falábamos antes de Jacobo Senín, que de momento ao principio do campeonato, pois todo o que sexa faltar unha proba, pois claro, repercute moito no resultado, non? Despois ao final, pois como hai descartes, hai averías, hai circunstancias que suceden ao largo dunha tempada, pois quizáis non se nota tanto na clasificación xeral. Entonces, pois continuamos aquí á espera de que xa escoitamos tamén o sonido de motores de vehículos de competición. Entonces continuamos á espera de que arranque a proba. Sigo o vehículo número 0 na grella de saída e descoñece. Pois seguimos á espera de que se poña en marcha a proba. Bueno, creemos que pode haber quizáis un lixeiro retraso porque por parte da organización pois está digamos perfeccionando todo para que non haiba nin o máis mínimo fallo a hora da celebración das mangas. Entonces pois quizáis pode ser algún tema de colocación de público ou bueno, calquer inconvinte que surxe a última hora, que nunha proba automobilística pois claro, moita xente, moitos medios. Entonces bueno, hai que, digamos, xuntar todas as pezas do puzzle para que todo eso funcione á perfección.
neste caso pois entendemos que a organización pois que o está facendo desa forma, non? Xa escoitamos tamén sonido de motor tamén de fondo, entonces continuamos á espera de que arranque a proba. Vemos que sigue na grella de saída o vehículo número 0, que neste caso o vehículo número 0 sería o vehículo pilotado por José Manuel Martínez García, que neste caso é o vehículo encargado de informar aos públicos asistentes de que xa se vai poñer en marcha a proba, e máis o encargado tamén de controlar que todo este en correcta orden de marcha, en correcto funcionamento para a celebración da proba. Pois continuamos aquí. Pois aquí continuamos agardando a saída do vehículo número 0, que tal e como informábamos é o vehículo que neste caso pois vai conducir José Manuel Martínez García, e continuamos á espera de que tome a saída para que arranque a proba. De fondo pois seguimos escoitando ruído de motor, entonces entendemos que xa os participantes pois que se están achegando á liña de saída para o arranque da proba, e continuamos aquí á espera. Podemos ver, bueno, a liña de saída. Entonces tamén, mentras non arranca a proba, pois recordamos de novo o que sería a subida, que sería, bueno, a 11ª edición da subida a Ponte Nova, que é a cuarta proba do Campeonato Xunta de Galicia de montaña. Se celebrará os días 6 e 7 de xullo. Hoxe sería a primeira xornada coa pasada de adestramentos ás 3:30. A continuación sería a primeira carreira oficial, e a continuación da primeira carreira oficial sería xa a segunda, non? Hai 57 vehículos para tomar ou para percorrer os 4 km 810 metros de percorrido, e mañá pois sería a segunda parte da subida, que sería ás 9:30 da mañá a segunda manga de adestramentos, e a continuación a terceira manga oficial e a cuarta manga oficial. Dentro de, tal e como decíamos fai uns minutos, o funcionamento pois sumaríase a primeira do sábado, o mellor tempo do sábado e o mellor tempo do domingo, e o resultado da suma dos dous tempos pois sería o que daría o vencedor da proba. En caso de que por calquer motivo, avería mecánica, saída de estrada ou calquer motivo, algún vehículo pois non poida tomar a saída, ou teña un tempo o sábado e non poida tomar a saída o domingo, ou teña unha avería o sábado e só teña o tempo o domingo, pois o que se aplica é o mellor tempo da manga do sábado ou do domingo, cunha penalización, entre comillas, de 30 segundos para evitar que unha avería ou calquer percance pequeno pois que poida lastrar as opcións de algún dos equipos a puntuar dentro do campeonato. Entonces, pois, continuamos, parece ser que vai con un pouco de retraso, continuamos á espera de que saia o vehículo número 0, que é o que pon en marcha oficialmente a proba.
pois aquí continuamos agardando o arranque da subida. Tamén, bueno, informar un pouco, mentras non se pon en marcha a proba, informar un pouco que parece ser que a ausencia do vencedor das dúas primeiras probas do campeonato, Jacobo Senín, na terceira proba do campeonato, pois foi debido a unha revisión da súa barqueta, bueno, para ter todo en orden de marcha perfecto para afrontar a segunda parte do campeonato sin ningún inconveniente. Entonces, bueno, vamos ver se aquí, pois, como favorito, que entendemos que é, pois, a ver se fai valer a súa condición de favorito para obter a victoria, ¿no? Entonces, a verdade é que o vehículo, esta nova NP01 Glass Drive, pois, conta con todas as evolucións dentro das nova NP01, bueno, postúlase como claro candidato a victoria final. Dentro dos carrozados, pois os claros favoritos pois son José Antonio López Fombona co seu Audi RS5 DTM e Manolo Senra co seu Peugeot 306 TCR, á espera de saber cales son as evolucións de Javier Carballo Fernández co seu Porsche 991 RS Cup, que tamén ten que ser un vehículo que nesta rampa pois que ten que ser moi competitivo, non? Unha rampa que ten zonas rápidas, zonas lentas, pero un asfalto moi bon. Nosotros estamos aquí, como podedes observar vos, un asfalto moi bon, doble carril. Parece que hai como unha lixeira humidade, pero bueno, que non creo que sea impedimento para que ten todo o potencial dos seus vehículos para o desarrollo da carreira, non? Podemos ver en plano o vehículo número 0, ese Fiat 500, que vai ser o que vai oficiar as labores de coche cero e que vai ser o que vai pôr en marcha oficialmente a carreira. Se pode escoitar sonidos de sireas, entonces quere dicir que agora sí, parece ser que sí que vai pois en marcha con 10 minutos de retraso, pero bueno, vai poñerse en marcha a 11ª edición da subida a Ponte Nova do Campeonato Galego Xunta de Galicia de montaña. Ese vehículo 0 pois xa tomou a partida ese vehículo número 0, ese Fiat 500, que neste caso, tal e como dicíamos, está pilotado por José Manuel Martínez García. Entonces, pois, unha vez posta a marcha a subida, esperar a que o vehículo número 58 da escudería Taboada de Diego Fentecabo e Juan Vázquez Otero, ese Peugeot 206 XS, dentro do apartado de regularidade, pois que se poña en marcha. Como indicamos, o apartado de regularidade, pois hai unha velocidade media de 80 km/h, que é o que teñen que manter os participantes, e que, bueno, hai puntos intermedios para controlar efectivamente que, bueno, tampouco indicar que non se poden parar no largo do percorrido para manter a media, é dicir, que non poden ir superando moita velocidade e despois parar no percorrido, non? Hai puntos intermedios para comprobar que efectivamente esa media se cumpre. Bueno, estamos xa á espera de que se achegue a saída ese vehículo número 58 da escudería Taboada de Diego Fentecabo e Juan Vázquez Otero, ese Peugeot 206 XS, que será o primeiro dos vehículos participantes que toma saída nesta 11ª edición da subida a Ponte Nova.
Pois aquí continuamos á espera de que se achegue a liña de saída o vehículo número 58. A continuación, pois tamén dentro da escudería Taboada, Diego Morín Gómez e Luis Miguel Buján Cortiñas, BMW 30. A continuación, o número 56 da escudería Ponte Caldelas, Diego Jesús Rodríguez da Silva e José Luis Ucha Peleteiro con ese Peugeot 106 1.6 XS. O quinto, perdón, dentro do apartado de regularidade será dentro da escudería Ponte Caldelas Alfonso Cabral Alonso, José Manuel Quintas Prado, ese Honda Civic. Último participante de regularidade será o dorsal número 53 da escudería Galicia Motorsport, Breogán Abalde González e Ángel Monteagudo Limeres, Citroën XGT. Entonces, pois sabemos que os membros da organización están á espera da chegada do vehículo número 58, ese Peugeot 206 XS, e que se poña oficialmente en marcha a subida cos participantes. Bueno, pues parece ser que o dorsal número 58 non vai ser o primeiro vai ser o dorsal número 57 da escudería Taboada, Darío Morín Gómez e Luis Miguel Buján Cortiñas, ese BMW 30 dentro do portado de regularidade. Están agora verificando que este con todas as medidas de seguridade xa para aproximarse a liña de saída tomar saída nesta 11ª edición da subida a Ponte Nova. Aquí xa podemos ver como se aproxima a liña de saída ese BMW 30. Entonces xa vemos como o comisario pois lle indica que pode tomar a saída, o tempo para que o semáforo, neste caso da fotocélula, lle dé ok. Entonces xa vemos que o dorsal número 57 da escudería Taboada, Darío Morín Gómez e Luis Miguel Buján Cortiñas, xa vemos que aquí toma a saída. Pois estas serán as evolucións do dorsal número 57 da escudería Taboada, Darío Morín Gómez e Luis Miguel Buján Cortiñas, ese BMW 30. Entón xa podemos ver na parrilla de saída o dorsal número 56 da escudería Ponte Caldelas, como toma a saída. Ese dorsal número 56 da escudería Ponte Caldelas, Diego Jesús Rodríguez da Silva e José Luis Ucha Peleteiro, se Peugeot 106 1.6 XS. Xa vemos tamén disposto para tomar a saída por seguinte vehículo, que é o número 55 Pontevedra 1984 Team. Iván López Diz, José Antonio López Piñeiro, ese Peugeot 106 XSI, que xa vemos como xa están no trazado. Xa se dispón tamén a tomar a saída o vehículo número 54 da escudería Ponte Caldelas, Alfonso Cabral Alonso, José Manuel Quintas Prado, ese Honda Civic dentro do apartado de regularidade, que xa vemos como toma a saída. Xa se dispón tomar a saída tamén o vehículo número 53 da escudería Galicia Motorsport, Breogán Abalde González e Ángel Monteagudo Limeres, ese Citroën XGT, que sería o último dos vehículos do apartado de regularidade. Bueno, agora unha vez agotado o apartado de regularidade, que, bueno, tal e como decíamos, teñen que manter unha media de 80, incluso nos puntos intermedios marcados pola organización, para evitar pois, que
se poida que non sea realmente unha media controlada e sea moita velocidade nunha zona e despois parar noutra. Agora si xa se pon en marcha a carreira de velocidade, que aquí sí que non hai medias, aquí é velocidade pura e dura. Xa vemos na grella de saída o vehículo número 52 da escudería Sarria Motor, Óscar Díaz Quiroga, ese Citroën AX que está encadrado dentro da clase 6 de históricos, que xa se dispón a tomar a saída nesta subida a Ponte Nova. Aquí vemos como toma a saída. Xa vemos tamén na liña de saída o dorsal número 51 da escudería estradense, Juan Carlos Encinas Sanz, co seu 5000 Rally dentro do apartado da clase 6 de históricos. Un piloto moi coñecido na montaña galega, porque leva moitas participacións en 5000 Rally, moi coñecido, e además un piloto que é moi rápido. Entonces, pois, bueno, vai ser o seguinte participante que vai tomar a saída con ese dorsal número 51, Juan Carlos Encinas Sanz, con 5000 Rally. Será o segundo dos vehículos da clase 6 de históricos a espera do último dos vehículos, que será o Ford Fiesta MK1 de Israel Lamas Dios. Entón, estamos vendo como quizáis en lugar de 30 segundos pois pide un pouco máis de marxe para non encontrarse co seguinte piloto ou co piloto anterior no tramo, estes 4 km 810 metros. Entonces quizáis en vez de dos 30 segundos pois sale o minuto. Aquí temos xa a saída de Juan Carlos Encinas Sanz, ese 5000 Rally. Un vehículo moi rápido, podemos apreciar aquí unha zona, a verdade, a saída pois é unha zona espectacular, cunha dereita, unha esquerda que se dá a fondo. Bueno, a verdade é que aquí os vehículos poden exprimir todo o seu potencial, non? Xa temos na grella de saída tamén, xa se dispón a sair. Aquí está, Ford Fiesta MK1. De Israel Lamas Dios, dorsal número 50 da escudería Pontevedra 1984 Team. Xa temos tamén na parrilla de saída o Peugeot 206, dorsal número 48. Dorsal número 58 da escudería Taboada Diego Fente Cabo, que finalmente pois parece ser que non tomou a saída no apartado de regularidade e si tomou no apartado de velocidade. Entonces, pois podemos ver como era este vehículo que acaba de pasar agora mesmo por diante das nosas cámaras. Xa se dispón, vemos na saída o Fiat 600. Dorsal número 49 da escudería Ponte Nova, Javier Demetrio López García, ese Fiat 600, que tamén xa tomou a saída nesta 11ª edición da subida a Ponte Nova. A continuación, pois xa vemos na saída como toma a saída o dorsal número 48, agora sí, da escudería Taboada, María Cristina Sánchez de Braña, dentro da Copa Cumo, con este Peugeot 206. E xa se dispón tamén a tomar a saída. Bueno, xa temos informar que temos o primeiro tempo, que neste caso sería o de Óscar García no seu Citroën AX, fixe un tempo 2:56.115. Cando vemos en imaxe o dorsal número 47, escudería Ponte Nova, Adrián Ron Fernández, Peugeot 205 Rally, que tamén dispón a saída, e como dicíamos, de momento só temos o tempo
Do vehículo número 52, Óscar Díaz, que fixo un tempo 2 minutos, 56 segundos, 115 milésimas, cunha media de 98,32 km/h. Unha subida, como se pode, ou como dicíamos aquí, unha zona rápida, a subida é rápida en todo o seu trazado. Dorsal número 46, dentro da escudería Lucas Rally, Borja Besteiro Doval, con ese Citroën AX. Xa temos tempo do dorsal número 51, o 5000 Rally de Juan Carlos Encinas Sanz, 2 minutos 46 segundos 502 milésimas, é dicir, 12 segundos 613 milésimas máis rápido que o dorsal número 52 Óscar Díaz, cando xa vemos tamén a saída do dorsal número 45 da escudería Taboada Marcos Pinto Alonso, ese Citroën Saxo da clase 5C, que tamén xa está dentro do trazado. De momento tampouco non temos en liña de meta ningún outro tempo. Si temos xa preparado para tomar a saída o seguinte vehículo, neste caso o dorsal número 44, da escudería Miño Lucense, Jesús Manuel Mourelos Varela, con ese Suzuki Swift, que tamén xa está disputando. Temos tamén liña de meta, tempo do vehículo número 50, Pontevedra 1984 Team Israel Lamas, Ford Fiesta MK1, 3 minutos 14 segundos 121 milésimas, é dicir, a 30 segundos 619 milésimas do mellor tempo de Juan Carlos Encinas. Cando xa temos tamén o seguinte vehículo que se dispón a tomar a saída, que neste caso entendemos que debería ser o vehículo número 43, o Citroën Saxo de Jaime Rodríguez San Pedro, dentro da escudería RGP Racing Rent. E xa vemos como toma a saída. Ese dorsal número 43 de Jaime Rodríguez San Pedro, ese Citroën Saxo, cando tamén temos tempo do vehículo número 58, Diego Fente Cabo, ese Peugeot 206, un tempo 3 minutos, 4 segundos, 456 milésimas, unha media de 93,88 km/h a 20 segundos, 954 milésimas. Xa temos tamén, tomando a saída, dorsal número 42, da escudería Lucas Rally, Héctor Fernández Fernández, ese Peugeot 106, dentro da clase 5C, que tamén xa está disputando esta manga de adestramentos. Temos tamén liña de meta, tempo número 49, Javier Demetrio, un tempo de 3 minutos 53 segundos, 203 milésimas. Xa temos tamén en carreira dorsal número 41, escudería Pontenova, César Díaz Pérez, ese Peugeot 206 GTI, que tamén xa está disputando eses 4 km 810 metros desta subida a Pontenova. Liña de meta, tempo número 47, escudería Pontenova, Adrián Ron Fernández, Peugeot 205 Rally, un tempo 3 minutos 14 segundos 24 milésimas. Xa temos tamén vehículo número 40 da escudería Barbadás, Manuel Ledo Fernández, ese Peugeot 205 Rally, que tamén xa está disputando estes 4 km 810 metros da subida a Pontenova. En meta, vehículo número 46, Lucas Rally, Borja Besteiro Doval, Citroën AX, con un tempo de 3 minutos 13 segundos 584 milésimas. Víamos en imaxe vehículo número 39, ese Peugeot 206 XS de Francisco Pérez Méndez, que xa está tamén disputando esta manga de adestramentos. En meta tamén temos tempo do dorsal número 45, Marcos Pinto, con un tempo de 3 minutos 13 segundos 231 milésimas. No trazado dorsal 38, Francisco Pérez Méndez con ese Peugeot 206 XS. Bueno, un tema de tempos, como xa adiantamos,
Juan Carlos Encinas, pois a verdade é que de momento está marcando o mellor tempo, además con bastante diferencia, con eses 2 minutos 43 segundos 502 milésimas, e de momento que non puido ser batido por ningún outro piloto. En imaxe, Ángel Rosendo Acuña con ese Renault Clio 16 válvulas. En meta temos o tempo do dorsal número 44, Jesús Manuel Mourelos, ese Suzuki Swift, con un tempo de 3 minutos 29 segundos 938 milésimas, unha media de 82,48 km por hora. En saída temos tamén en meta tempo do dorsal número 43, Jaime Rodríguez Sampedros e Citroën Saxo, 3 minutos 6 segundos 174 milésimas. Cando en imaxe vemos a saída de David Rodríguez Sandoval, Opel Corsa B, dorsal número 36. E en meta, de momento, o último tempo era o de Jaime Rodríguez, que era o que informábamos neste directo, non? Vemos xa a saída. Dorsal número 35. Ese Citroën Saxo da escudería Taboada de César Figueiras Ledo. En meta temos tempo dorsal número 42, Héctor Pérez Fernández, ese Peugeot 106, un tempo de 3 minutos 6 segundos 421 milésimas. Cando xa vemos en saída o seguinte vehículo, dorsal 34, Carlos Rodríguez Pérez, ese Peugeot 106. Xa o temos tamén no trazado, disputando o trazado. En meta, pois temos tempo, neste caso, do dorsal número 41, César Díaz Pérez, que bateu o tempo de Juan Carlos Encinas, un tempo de 2 minutos 41 segundos 883 milésimas. En imaxe podíamos ver a saída do dorsal número 33, ese sonido espectacular, un motor de moto dentro da escudería Yakar Racing de Juan José López Vidal, ese Renault R5 Proto, que tamén tomaba saída e que acabamos de ver en imaxe. E bueno, como decíamos, dorsal número 41, mellor tempo. Temos tamén dorsal número 40 da escudería Barbadás, Manuel Ledo Fernández, ese Peugeot 205 Rally, que marcaba un tempo de 2 minutos 52 segundos 238 milésimas. E temos tamén en meta dorsal número 39, Francisco Pérez Méndez, ese Peugeot 205 XS, que marcaba un tempo de 3 minutos 2 segundos 871 milésimas. De momento, pois non temos ningún outro tempo, nin ningún outro vehículo no trazado, á espera de que toma saída o vehículo número 32, debería ser o vehículo número 32 da escudería Lucas Rally, Jesús Manuel Meira Lira, con ese BMW E36. En meta temos dorsal número 38, o Convento Motorsport, Noé González Fernández, Peugeot 206, que marcou un tempo de 3 minutos 5 segundos 421 milésimas, que hasta a toda agora é o último vehículo que temos tempo en meta. Temos tempo de dorsal número 37, Ángel Rosendo, con ese Renault Clio 16 válvulas, con un tempo de 3 minutos 2 segundos 815 milésimas. Estamos tamén á espera de que toma saída o seguinte dos vehículos, que tal e como indicamos debería ser o BMW 36 de Jesús Manuel Neira Lira da escudería Lucas Rally. Aquí, bueno, como dixemos ao principio da retransmisión, a orde de saída é a inversa, é dicir, primeiro saen os dorsais máis altos para acabar saindo os dorsais máis baixos, non? Entonces xa vemos como o seguinte vehículo se dispón a tomar a saída, que neste caso tal e como indicábamos é o dorsal número 32 da escudería Lucas Rally, José Manuel Neira Lira, ese BMW 36,
cando temos en liña de meta tempo dorsal número 36, David Rodríguez Sandoval, Opel Corsa B, que fixe un tempo de 3 minutos 13 segundos 387 milésimas. E temos tamén dorsal número 34, neste caso Carlos Rodríguez Pérez, ese Peugeot 106, que fixe un tempo de 2 minutos 46 segundos 532 milésimas. Temos xa o seguinte vehículo tamén en liña de saída para percorrer o trazado. Temos tempo en liña de meta, dorsal número 33, Yakar Racing, Juan José López Vidal, Renault R5 Proto, fixe un tempo 2 minutos 55 segundos 624 milésimas, marcando unha media de 98,6 km/h e quedando a 13,741 do primeiro tempo provisional, que neste caso recordemos que sigue sendo o de César Díaz Pérez da escudería Ponte Nova con ese Peugeot 205 GTI. Que a verdade, como se pode apreciar, a especialidade da montaña é unha especialidade moi dinámica, que os vehículos toman a saída de 30 en 30 segundos, entonces pois a verdade é que os tempos de espera son moi curtos e bueno, é unha especialidade pois moi agradable de ver para o aficionado, porque está vendo coches continuamente, ademais, bueno, como se pode apreciar nos tempos e máis nas velocidades medias, por exemplo, ata o de agora, o mellor tempo de César Díaz Pérez de 2 minutos 41 segundos e 883 milésimas, marcando unha media de 106,97 km/h, que ao longo dos 4 km 810 metros, a verdade é que é unha media moi alta. De momento estamos á espera de que se poñan en marcha novos vehículos. Xa vemos como, neste caso o dorsal, xa vemos que se dispón a tomar a saída. Neste caso víamos que era o dorsal número 31, Antonio Cid Álvarez da escudería Barbadás, ese Renault Clio, que era o que xa está dentro do percorrido, e de momento vamos ver, porque o último tempo que temos, tal e como indicamos fai un momento, é o dorsal número 33, ese Renault R5 Proto de Juan José López Vidal, que fixo un tempo de 2 minutos 55 segundos 624 milésimas. De momento, bueno, acaba de poñer en marcha tamén o dorsal número 31, entonces pois de momento pois o 32 aínda non chegou a meta. Agora dispoñémonos a ver a saída do dorsal número 30, escudería Valdeorras, María Valde Lariño, ese Peugeot 206, que tamén se dispón dentro da clase 5B, que tamén se dispón a tomar a saída nesta 11ª edición da subida a Ponte Nova. De momento o mellor tempo sigue sendo o de César Díaz co seu Peugeot 205 GTI. E de momento o último participante que temos en meta o dorsal número 33, da escudería Yakar Racing, Juan José López Vidal, ese Renault R5 Proto. Bueno, pois sae agora un dos vehículos de seguridade, parece ser que
O xefe de seguridade parece ser que é un dos vehículos pois que está parado no trazado, entonces pois sae o xefe de seguridade para poder retirar o vehículo e que poida continuar o desenrolo normal da proba. Indicar que hasta o momento o último vehículo que tomou a saída foi o número 31 da escudería Barbadás de Antonio Ciz Álvarez, ese Renault Clio. Bueno, indicar que na táboa de tempos o mellor tempo sigue sendo para o vehículo número 41 da escudería Pontenova, César Díaz Pérez, que con ese Peugeot 205 GTI marcou un tempo de 2 minutos 41 segundos 883 milésimas, unha media de 106,97 km por hora. A segundo posto, ata o momento, é para o dorsal número 51 da escudería estradense Juan Carlos Encinas Sanz co seu 5000 Rally, que marcou un tempo de 2 minutos 43 segundos 502 milésimas, unha media de 105,91 km por hora. E o terceiro mellor tempo é o dorsal número 34 de Carlos Rodríguez Pérez, escudería Pontevedra 1984 Team, con ese Peugeot 106 que marcou un tempo de 2 minutos 46 segundos 532 milésimas, a unha velocidade media de 103,98 km por hora. O cuarto mellor tempo é para o dorsal número 40 da escudería Barbadás Manuel Ledo Fernández, con el que con ese Peugeot 205 Rally marcou un tempo de 2 minutos 52 segundos 238 milésimas, unha media de 100,54 km por hora. E o quinto mellor tempo é primeiro da agrupación 3 é para o dorsal número 33 Juan José López Vidal, que con ese Renault R5 Proto da escudería Yakar Racing pois marcou un tempo de 2 minutos 55 segundos 624 milésimas e unha media de 98,60 km por hora. Seguimos á espera, bueno, para os que vos acabarades de conectar agora, pois indicar que hai algún vehículo parado no trazado, entonces pois saiu o responsable de seguridade para tentar pois apartar ese vehículo e que poida continuar o desenrolo normal da proba. Entonces neste momento pois en saída está parado o dorsal número 30 da escudería Valdeorras María Valde Lariño, ese Peugeot 206 encadrado dentro da clase 5B, á espera de que se poida retirar o vehículo do trazado. Entendemos que está ocupando a vía e que impide o normal desenrolo da proba. Entonces estamos á espera de que se poida retirar ese vehículo e se poidan reanudar saídas. Pois aquí seguimos dorsal número 30, que é o que está á espera de tomar a saída. De momento, pois, bueno, como informamos fai uns minutos, hai parece ser que 2 vehículos parados no trazado, entonces entendemos que por avería o responsable de seguridade pois saiu ao trazado para proceder a retiralos e que poida continuar o desenrolo da proba, non? Entonces, para os que vos acabades de conectar agora, e o mellor tempo dentro da subida pois é para o dorsal número 41 da escudería Pontenova de César Díaz Pérez, Peugeot 205 GTI, un tempo de 2 minutos 41 segundos 883 milésimas. En saída temos o dorsal número 30 da escudería Valdeorras María Valde Lariño con ese Peugeot 206. Despois, a partir de aí, pois faltaría tamén o Renault Clio. A continuación tomaría a salida o Renault Clio de Alexis Souto, BMW Compact de Manuel Silva Rey, BMW 36 de Juan Carlos Laje, Peugeot 205 F2000 de Antonio Bermúdez, Seat León Supercopa MK2, isto xa tanto 205 F2000 de Antonio Bermúdez como o León Supercopa MK2 encadrados dentro da clase 4. Despois o SEA 124 de Roberto Barreiro Fuentes, tamén encadrado na clase 4. Despois xa entraríamos na clase 3
na cal estaría Pablo Rey Vázquez co seu Suzuki Swift N5 e Juan Carlos Villanueva co seu Ford Sierra Cosworth. Tamén estaría dentro desta clase 3 Jesús Vázquez Fernández co seu Nissan 350Z e Jacobo Andújar Moure con ese Citroën X SCC co dorsal número 20. A partir de aí xa empezaría a clase 1, a cal co dorsal número 19 saldría Ismael Martín Martínez Conde con ese BMW 3000 Ti e o BMW 335i de Jonathan Albert Rosendo, o dorsal número 18, Javier Carballo Fernández, este xa dentro da clase 2 Porsche 991 RS Cup. Dentro da clase 2 tamén está encadrado Midjet Superturismo de Rubén Blanco Pereira co dorsal número 15, co dorsal número 14, volvendo tamén a clase 3, o Peugeot 308 TCR de Manuel Senra Camaño, e co dorsal número 17, o que a priori debería ser o favorito para a vitoria en carrozados, que sería José Antonio López Fombona con ese Audi RS5 de Teme encadrado dentro da clase 1. A continuación, pois debería tomar a salida, neste caso temos 5 vehículos encadrados dentro da clase 9 Carcross, que sería Miguel Ratón Soengas con ese Yacar Cross, co mesma montura Fernando Valera Costolla de dorsal número 11, ambos da escudería Taboada, co número 10 máis taller competición Mateo García Guerra, la base SX01, a continuación dorsal número 9 Buxa Motor Pollo, José Ángel Rodríguez García, tamén con un Yacar Cross, con un la base SX01, Adrián Pereira Losada, o Convento Motorsport. A continuación, pois xa estaríamos dentro do apartado do que se chamarían barquetas ou fórmulas, nos cales, co dorsal número 7, tomaría a salida Aitor López Regueiro cunha barqueta Outeda encadrado dentro da clase 10, co dorsal número 6, da escudería Langreo Motor Club, Pablo Vázquez Garrido con ese Wolf GB08S dentro da clase 7. Dentro da mesma clase estaría José Alonso Liste da escudería Pontenova con ese Dalara F306. Dentro da clase 8 CM estaría co dorsal número 4 Buxa Motor Pollo Martín Villar Vangueses con ese BRC05 Evo. Dentro da mesma clase 8 CM ese Forwing RS23 de Jesús López Fernández máis taller competición co dorsal número 3, e despois pois, o actual líder do campeonato co dorsal número 2 da escudería Maki Sport, Alexis Vieite Losada con ese Celtic Decode FA2 dentro da clase 10, e o que se prevé que é un dos favoritos, ou o favorito para o triunfo final da proba, que sería o dorsal número 1 da escudería estradense Jacobo Senín Pereira con esa nova NP01 Glass Drive encadrado dentro da clase 7. Pois ata o momento pois sigue o trazado parado, os tempos pois non temos ninguna novidade, siguen encabezados polo dorsal número 41 ese Peugeot 205 GTI de César Díaz Pérez, que con un tempo de 2 minutos 41 segundos 883 milésimas marcou unha media de 106,97 km por hora. Segunda posición sería para o dorsal número 51 de Juan Carlos Encinas, que con ese 5000 Rally marcou un tempo de 2 minutos 43 segundos 502 milésimas a 1 segundo 619 milésimas do mellor tempo e unha media de 105,91 km por hora. En terceira posición sería o dorsal número 34 da escudería Pontevedra 1984 Team Juan Carlos Rodríguez Pérez, que con ese Peugeot 106 marcou un tempo de 2 minutos 46 segundos 532 milésimas a 4 segundos 649 milésimas do mellor tempo e a 3 segundos 30 milésimas do segundo mellor tempo de Juan Carlos Encinas, marcando unha media de 103,98 km por hora. Pois continuamos a ver na liña de saída o dorsal número 30 da escudería Valdeorras a María Valdelariño con ese Peugeot 206. Vemos que María incluso se baixou do seu vehículo, entonces pois entendemos que dentro da organización pois están realizando as labores de retirada do vehículo do trazado para poder continuar coa saída. Recordar tamén, como dixemos ao principio desta retransmisión, que este é a cuarta proba do campeonato Xunta de Galicia de montaña,
e co actual líder no apartado de fórmulas é Alexis Viéitez, e no apartado de carrozados Jorge Pérez, que non vai tomar saída nesta proba, o segundo clasificado Manuel Senra Camaño pois ten unha oportunidade magnífica para co seu Peugeot 308 TCR, mentras non remata a restauración do seu espectacular 306 Maxi, de poñerse como líder do campeonato. Sí, vamos a ver. Sí, sí, se me escucha. Sí, aquí ahora tengo unha oportunidade de poder por ser líder. Jorge Pérez non está correndo Rías Baixas, cambiou a subida polo que ven sendo o Rally da Casa, se non me equivoco, era un homenaje ao seu irmán, falecido o ano pasado. Lle gustaría, nos comentaba que lle gustaría estar aquí, pero bueno, que preferiu optar polo Rally da Casa. Entonces aquí, pois, Manolo ten unha pequena forma de coller uns puntos extra para levar o campeonato pois cara a él. Si unha oportunidade de ouro para porse líder e quizáis pois coller unha ventaxa que despois pode incluso ser decisiva a hora do campeonato, porque non podemos olvidar que houve campeonatos, por exemplo, seguir máis longe, fai 2 anos, o Supercampeonato de España de Rallys decideuse nun TC Plus, foi por os 3 puntos dun TC Plus. Entonces, pois, ao final, todas estas probas, o que pasa é que no caso de Jorge, pois claro, o Rally da Casa é homenaxe, pois ao final aquí, como a maioría dos pilotos, pois non suelen ser profesionales, claro, digamos que máis por vocación, entón neste caso sempre tira moito máis a vocación e máis poder rendir esa homenaxe a seu irmán, non? Sí, bueno, de todas formas é unha prueba que vai faltar a lucha del... Bueno, está Carballo, que ahora mesmo non sei como estará o campeonato de puntos, porque non mirei o campeonato como estaba, pero temos a Carballo aí co Porsche que está dando moita guerra xa tamén, xa está facendo uns moi bons tempos. Sí, Carballo aquí que sai co dorsal número 16, a verdade é que agora mesmo pois, encontrase na cuarta posición con 74 puntos, 21 por detrás de Manolo Senra, pero bueno, hai que ter en cuenta que el sí está aquí, e despois na terceira posición do campeonato a xusto a 20 puntos de Manolo, pois está Rubén Blanco Pereira, que tamén está aquí, sai co dorsal número 15 co seu Midjet Superturismo, que bueno, tamén intentarán aproveitar a oportunidade, non? No caso de Jorge, claro, son 20 puntos de diferencia con Manolo. Ao final, pois, Manolo pois, tería que aquí obter a vitoria, que serían 40 puntos, e bueno, e despois, o mellor, incluso, facendo todos os segundos postos, pois non lle chegaría para ser campeón. Seguramente que non, quedan tres pruebas, queda Taboadela, queda subida a Estrada, Taboadela e Ponte Caldelas. Que quedan 3. Estaría apretada a cousa. De todas formas, eu creo que estou facendo memoria. Carballo creo que tampouco saliu unha excusa. Non sei se podemos mirar. Pois podémolo mirar agora mesmo. Javier Carballo ten unha vitoria na primeira proba, que é a subida a Taboada, un segundo posto en Vilar de Barrio, e non saiu, ten un 0 na 24ª edición da subida a Escusa. Claro, aí está a diferencia dos 21 puntos con Manolo. Está a diferencia. Pero bueno, coa vitoria na primeira proba, pois é o que dicías ti, ao final Carballo pois tamén se postula como un candidato, non? Si, aquí polo trazado da subida eu penso que Carballo eu poría como ganador, como favorito incluso por diante de José Antonio López Fombona dentro do campeonato galego. Estamos falando dentro do campeonato. Sí, dentro do campeonato galego. Ahora, ganar a subida en carrozados, non, penso que Fombona por vehículo está por diante dele. Veremos, que a veces sorpréndenos os trazados, a veces sorpréndenos, a veces os pilotos tamén. Tocará esperar polo menos a mirar os primeiros tempos de hoxe. Sí, da primeira subida oficial, porque estes ao final pois tamén son tempos que tampouco non son significativos, ao final máis que nada como unha toma de contacto coa proba, bueno,
De feito, os tempos que se marcan agora pois, non son para nada significativos. Vai haber baixadas, pero 10, 15, moito tempo, non? E tamén vai estar xa o coche de seguridade. Vai con dous vehículos, non sei se realmente eran os dous que estaban averiados. Sí, baixo o coche de seguridade. Quizáis foron os dous vehículos que se viron ou que tuveron que o número son o dorsal número 36 e o dorsal número 32. Non sabemos se son os averiados ou só o mellor foron os que viron interrumpidos a súa carreira polo vehículo averiado, entonces baixan e volven a tomar a saída. Si vemos que xa María se prepara para tomar a saída, colocando o sotocasco. O sotocasco xa vemos que está tamén poñendo o mono. Xa se prepara, iso quere decir que nuns minutos pois vais a retomar a saída desta 11ª edición da subida a Ponte Nova, que de momento, como dixemos, ten como mellor tempo o dorsal número 41 da escudería Ponte Nova, César Díaz Pérez, con ese período 205 GTI, un tempo 2 minutos 41 segundos 883 milésimas, tamén dentro de primeiro, dentro da clase 5C. Segundo, Juan Carlos Encinas, e primeiro da clase 6 de históricos, con un tempo 2 minutos 43 segundos 502 milésimas. Terceiro sería o dorsal número 34, Carlos Rodríguez Pérez con ese período 106, que neste caso sería o segundo da clase 5C. Primeiro da clase 3 sería o dorsal número 33, Yakar Racing de Juan José López Vidal, Renault R5 Proto. E o primeiro da clase 5B sería o dorsal número 31, que sería ese Renault Clio Williams de Antonio Cid Álvarez. Xa podemos ver como dorsal número 30 da escudería Valdeorras, María Valdelariño, pois xa se dispón a tomar a saída. Xa o comisario pois lle pon o que vulgarmente ou coloquialmente se chama piruleta para indicarlle o tempo que falta para que tome a saída. Entón xa vemos como María vai ser a seguinte participante que vai tomar saída no trazado eses 4 km 810 metros que compoñen a 11ª edición da subida a Ponte Nova do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña. Evidentemente, claro, un pouco non temos tempos, non hai novos tempos, acabamos de contar a toda agora que poñe, xa vemos como toma saída. Como xa tomou a saída ese dorsal número 30, María Valdelariño con ese período 206 da escudería Valdeorras, e xa se pon tamén, xa está en liña de saída, dorsal número 29, Alexis Souto con ese Renault Clio da escudería Galicia Motorsport, que vai ser o seguinte participante que vai tomar a saída. Xa temos tamén o dorsal número 29, Alexis Souto Rivas, ese Renault Clio, xa no trazado. E xa temos tamén disposto a tomar a saída ese BMW Compact de Manuel Silva Rey Maciñeiras, de escudería Ponte Nova, que será o seguinte. No momento non temos ninguna novidade en canto ao cadro de tempos. Aí víamos o dorsal número 28 de escudería Ponte Nova, Manuel Silva Rey Maciñeiras, do BMW Compact, que xa está tamén no trazado. E o seguinte, dorsal número 27, Juan Carlos Laje Corredoira con ese BMW E36, que será o seguinte vehículo.
Xa está ese BMW 36 de Juan Carlos Laje Corredoira no trazado. Seguinte vehículo pois vai ser o vehículo número 26 de Antonio Bermúdez Moldes, Espelló 205 F2000, encadrado xa dentro da clase 4. Está o señor do motor. As evolucións dese Peugeot 205 F2000 de Antonio Bermúdez Moldes. E agora o seguinte vehículo vai ser o Seat León Supercopa MK2 de Ricardo Ligero Valladares, escudería Pontevedra 1984 Team. De momento non temos ningún vehículo. Meta era o dorsal número 31 de Antonio Cid, tal e como indicamos. De momento non temos un novo vehículo en meta. Pero si temos xa no trazado o dorsal número 24, a escudería estradense Roberto Barreiro Fuentes, con ese sea 124. Disponse a tomar saída Pablo Rey. Pablo Rey con ese Suzuki Swift N5 como dorsal número 23. Está tamén disputando esta manga de adestramentos. Temos en meta tempo dorsal número 29 Alexis Souto. Cando vemos a saída do número 22 da escudería Barbadas Juan Carlos Villanueva, se for Sierra Cosworth. En meta, como dicíamos, temos el dorsal número 29 de Alexis Souto, que marcou un tempo, neste caso, de 2 minutos 55 segundos 889 milésimas. Dorsal número 28 de Manuel Silva Rey, 2 minutos 48 segundos 596 milésimas. E dorsal número 30 de María Abalde, que marcou un tempo de 2 minutos 57 segundos 807 milésimas. Vemos xa na liña de saída Jesús Vázquez. Vemos tamén en liña de meta dorsal número 27 Juan Carlos Laje Corredoira, con un tempo de 2 minutos 54 segundos 525 milésimas. Toma saída sonido de ese Nissan 350Z dorsal número 21 da escudería Viduedo Jesús Vázquez Fernández. Se escoitamos sonido confundible de moto, motor de moto dese Citroën X SCC de Jacobo Andújar Moure, dorsal número 20. De meta temos novo mellor tempo, neste caso sería o dorsal número 24 Roberto Barreiro, que co seu SEAT 124 marcou un tempo de 2 minutos 37 segundos 381 milésimas. Dorsal número 26, segundo mellor tempo, Antonio Bermúdez con ese Peugeot 205 2000. Cando víamos
BMW 3000 Ti, dorsal número 19 de Ismael Martínez Conde. Decíamos que dorsal número 26, segundo mellor tempo, 2 minutos 39 segundos 968 milésimas. Temos tamén o dorsal número 25, o de Ricardo Ligero, sea un Supercopa, que neste caso marcou un tempo 2 minutos 46 segundos 588 milésimas. Estamos á espera da saída dese BMW 335, dorsal número 18, Jonathan Álvarez Rosendo. De momento recordamos que o mellor tempo, liña de meta, é para Roberto Barreiro, 2 minutos 37 segundos 381 milésimas, cunha media de 110,03 km/h. Aí víamos como tomaba a saída Javier Carballo, un dos que falamos que podía ser favorito. Un dos que falábamos antes podía ser un dos favoritos á vitoria dentro dos carrozados no Campeonato Galego. Javier Carballo Fernández, o seu dorsal número 16 da escudería Luintre, ese Porsche 991 RS Cup que tomaba a saída. Vamos agora con outro dos favoritos, ese Midjet Superturismo de Rubén Blanco, que tamén xa está no trazado. En liña de meta continuamos con Roberto Barreiro con o mellor tempo. Temos tamén tempo do dorsal número 21, Jesús Vázquez, que con ese Nissan 350Z, 2 minutos 47 segundos 552 milésimas. Pablo Rey, 3 minutos 2 segundos 41 milésimas co dorsal 23. E aí vemos tamén en saída espectacular Peugeot 308 TCR de Manolo Senra, cando xa vemos na grilla de saída o imponente Audi RS5 DTM de José Antonio López Zumona, non dentro do Campeonato Galego, pero dentro da subida si o claro favorito para obter a victoria, tanto por trayectoria do piloto como por máquina. Impresionante o sonido do motor do Audi RS5 DTM de José Antonio López Zumona, piloto. Liña de meta temos mellor tempo, neste caso dorsal número 19, Ismael Martínez Conde con ese BMW 3000 Ti, que marcou un tempo 2 minutos 36 segundos 505 milésimas. Javier Andújar, dorsal número 20, Jacobo Andújar de dorsal número 20 con ese Citroën X SCC, 2 minutos 39 segundos 680 milésimas. Quedamos no dorsal 21, 20, 19, e agora mellor tempo dorsal 18 para Jonathan Álvarez, BMW 335i, 2 minutos 27 segundos 560 milésimas, cando xa temos o primeiro dorsal número 12, Jacar Cross, Miguel Ratón, primeiro dos Car Cross que xa está no trazado. Como dicíamos, de momento mellor tempo dorsal número 18, o BMW 335i de Jonathan Álvarez Rosendo. Dorsal número 11, escudería Taboada, Fernando Valera Costolla con ese Jacar Cross, que é o segundo Car Cross que toma a saída no trazado. Seguimos esperando a novos vehículos, neste caso número 18 xa o tiñamos en meta. Mellor tempo, ou novo mellor tempo, neste caso, bueno, van ir baixando os tempos, teóricamente os tempos, pero
Liña de meta, un dos favoritos que falábamos, número 16, Javier Rubén Blanco, neste caso Rubén Blanco, número 15, Midget Superturismo, que marcou un tempo de 2 minutos 6 segundos 264 milésimas, unha media de 137,14 km por hora. Mellor tempo, novo mellor tempo de Rubén Blanco con ese Midget Superturismo. Neste caso un dos favoritos, dorsal número 17, Javier Carballo Fernández en Porsche 991 RS Cup, 2 minutos 59 segundos 12 milésimas. Bueno, temos xa meta tamén, dorsal número 15, Manolo Senra, segundo mellor tempo, 1 minuto 59 segundos 380 milésimas, 145,05 km por hora, e mellor tempo era previsible para o dorsal número 14 de José Antonio López Fombona, 1 minuto 56 segundos 514 milésimas, unha media de 141,6 km por hora. De todas formas, Manolo a tan solo 2 segundos como 876 milésimas. A verdade é que o tempo moi bom de Manolo con ese Peugeot 308 TCR. Estamos en meta, espera. Saír o seguinte vehículo, escoitamos o sonido do motor. Dorsal número 10, máis taller competición, Mateo García Guerra, neste caso co seu Lavase SX01. En liña de meta, de momento o mellor tempo sigue sendo para José Antonio López Fombona. Íamos en acción taller de dorsal número 9, Buxa Motor Pollo, José Ángel Rodríguez García co seu Yacar Cross. En breves pois tomará a saída o último dos Carcross, que é o dorsal número 8 de Adrián Pereira Rosada. Meta en meta sigue mellor tempo para José Antonio López Fombona, Manolo Senra segundo mellor tempo, dorsal número 14-15. Temos tamén dorsal número 12, neste caso de Miguel Ratón, con un tempo de 3 minutos 17 segundos 706 milésimas. Tamén xa rematou o percorrido desta subida. En breves tomará a saída Aitor López Regueiro, dorsal número 7, Escudería Sarria Motor, coa súa barqueta Ulteda dentro da clase 10. Escoita o sonido do motor. En meta seguimos, continúa o mellor tempo José Antonio López Fombona, ele Manolo Senra, os dous únicos que a todo agora baixaron dos 2 minutos. José Antonio con 1 minuto 56 segundos 514 milésimas, Manolo Senra 1 minuto 59 segundos 380 milésimas. Sabemos Aitor López Regueiro, se dorsal número 7 da Escudería Sarria Motor, co seu barqueta Ulteda, o xa tomaba saída. Agora mesmo pois quedarían tan só 6 pilotos por ponerse en marcha dentro do trazado. En meta pois seguimos con mellor tempo José Antonio López Fombona. Temos tamén dorsal número 11, Fernando Varela, un tempo 2 minutos 47 segundos 722 milésimas.
vemos o motor, esa Wolf GB08S de Pablo Vázquez Garrido, que debería ser o seguinte vehículo. Seguinte vehículo, dorsal número 5, escudería Pontenova, José Alonso Liste, esa Dallara F306. De momento en meta non dispoñemos de máis vehículos, últimos recordamos que era o dorsal número 11. Este que víamos en imaxe era a Dallara F306 de José Alonso Liste, dorsal número 5. Vamos xa cos CM, neste caso BR5 de Martín Villar, que será o seguinte vehículo que vai tomar a salida do trazado. En meta temos tamén dorsal número 10 de Mateo García con un tempo de 2 minutos 36 segundos 554 milésimas, dorsal número 9 de José Ángel Rodríguez García con un tempo de 2 minutos 37 segundos 855 milésimas, e xa vemos que se dispón a tomar a saída dorsal número 3 de Jesús López Fernández, esa Forwing RS23 da clase 8, que tamén xa está disputando o trazado, e quedarían Alexis en imaxe dorsal número 2 da Celtic Dicode FA2 de Alexis Vieito de Losada, o actual líder do campeonato. En meta temos tempo tamén do dorsal número 8 Adrián Pereira co seu Lavase SX01, que fixo un tempo de 2 minutos 36 segundos 543 milésimas. Dorsal número 9 José Ángel Rodríguez, 2 minutos 37 segundos 855 milésimas. O mellor tempo sigue correspondendo a José Antonio López Fombona co seu Audi RS5 de TM, un tempo de 1 minuto 56 segundos 514 milésimas, pero que é moi previsible que os últimos participantes que tomaron a saída en ese tempo, sobre todo vendo as tremendas velocidades medias que sacaban esta subida. Xa disposto de saída, o gran favorito para a victoria na xeral desta 11ª edición da subida a Pontenova, Jacobo Senín, que coa súa nova NP01 Las Drive como gran favorita a victoria final. Temos en meta tamén o dorsal número 7 de Aitor López Regueiro, que acabou un tempo 2 minutos 55 segundos 426 milésimas, e o dorsal número 6 de Pablo Vázquez, que acabou un tempo de 2 minutos 25 segundos 458 milésimas. Continuamos agardando a saída do dorsal número 1, escudería estradense Jacobo Senín coa súa nova NP01 Glass Drive. Continuamos tamén agardando a chegada de máis pilotos. Recordamos que o último en chegar foi o número 6 de Pablo Vázquez Garrido, que co seu Wolf GB08S marcou un tempo de 2 minutos 25 segundos 458 milésimas. Vemos como a Jacobo. Temos en
meta dorsal número 4 Martín Villar Vangueses, que acabou un tempo de 3 minutos 1 segundos 414. Cando xa se dispón a sair Jacobo Senín, as evolucións de Jacobo Senín Pereira con esa nova NP01 Glass Drive, que é o claro favorito a victoria nesta 11ª edición da subida a Ponte Nova. Cando decíamos que liña de meta último tempo que tiñamos era o do dorsal número 4 Martín Villar, un tempo de 3 minutos 1 segundos 414 milésimas. Dorsal número 3 Jesús López Fernández, Forwing RS23, 2 minutos 56 segundos 231 milésimas. E xa vemos que toma a saída o vehículo doble cero, que sería o que pecharía esta manga de adestramentos da 11ª subida a Ponte Nova, á espera dos últimos tempos dos 3 últimos dorsais que tomaron a saída na carreira, poder informar o dorsal número 3. Temos tempo o dorsal número 3 Jesús López Fernández co seu Forwing RS23, que marcou un tempo de 2 minutos 56 segundos 231 milésimas. Dorsal número 2, que tamén temos en meta Alexis Viéitez, un tempo de 2 minutos 26 segundos 129 milésimas, 118,50 km/h. E solo nos falta por chegar á meta dorsal número 1 Jacobo Senín Pereira coa súa nova NP01 Glass Drive, para verse finalmente pois pode porse líder da clasificación xeral provisional nesta manga de adestramentos, que ao final recordamos que isto é só unha toma de contacto co trazado e non ten validez ninguna a hora da clasificación xeral, pero que sí que dá unha idea máis ou menos da velocidade que pode ter ou que poden ter os participantes, non? Seguimos á espera de que chega a meta dorsal número 1 Jacobo Senín Pereira, que sería o último dos participantes que nos falta. Recordamos que a todo agora o mellor tempo é o dorsal número 14 José Antonio López Fombona, cun tempo de 1 minuto 56 segundos 514 milésimas e unha media de 148,62 km/h. E o segundo mellor tempo Manolo Senra co seu Peugeot 308 TCR, que acadou un tempo de 1 minuto 59 segundos 380 milésimas a 2 segundos 866 milésimas de José Antonio López. Pois Jacobo Senín neste caso non puido acadar o mellor tempo, queda segundo, 1 minuto 59 segundos 113 milésimas a 2 segundos 599 milésimas de José Antonio López Fombona, que tal e como decíamos non só se postula como gañador dentro dos carrozados, senón que presenta a súa candidatura como gañador final dentro da subida, non? O segundo mellor tempo Jacobo Senín, como acabamos de comentar, e o terceiro mellor tempo Manolo Senra, 1 minuto 59 segundos 380 milésimas a tan solo 267 milésimas de Jacobo Senín, que sería o podio provisional dentro da manga de adestramentos desta 11ª subida a Ponte Nova. Nada, ahora mismo vamos a cambiar de ubicación, retornamos, eu penso que sobre as 4:30, media hora supoño que teremos, 4:30 sobre as 5 da tarde estaremos de volta ca primeira carreira. Pois deixamos entonces, vamos cambiar a ubicación e volvemos nuns intres. Listo, non?